que apuro tes? Dixo Salva con malicia. Que? Non teño tempo para tonterías, dixo Carlos serio. E tan serio se puxo que se esqueciu de que levaba unha pistola e de que tiña a Andrés acojonado e sobre todo cabreado detrás del. Andrés fixo o típico que se fai nestes casos, botar a correr e saír da liña de tiro o antes que puido, deixándonos a nós, ali, a mercede do psicópata aquel. E Carlos nin se decatou. El non paraba de mirar o reloxo e dicir: non queda tempo, non queda tempo. Pois se tan pouco tempo tes, deberías comezar a coller os cartos. Son moitos, díxenlle. Onde están? Preguntou Carlos volvéndose cara a onde debería estar Andrés. E sorprendiuse de non velo ali. Pero seguiu dando voltas a ver se alguén lle daba razón de onde estaban os cartos. Daquela escoitáronse pasos aló no fondo dun corredor escuro e comezou a andar, e nós detrás del, por ver se apañábamos algo, sen reparar no que podía estar agardando naquela escuridade. Carlos camiñaba decidido, nervioso e co reloxo na idea. Salva ríase porque era a primeira vez que o vía nervioso. Sempre era el o que o tranquilizaba. E Salva tiña que aguantar aqueles tópicos de todo vai sair ben. Nós íamos detrás, sen decatarnos de que todo estaba cada vez máis escuro, que non sabíamos o que había ali dentro, e que xa non sabíamos por onde había que sair. Salva estaba máis tranquilo, notábase que o rollo co segurata daba os seus froitos. E seguimos andando, ata que se nos apareceu Andrés diante cortándonos o paso, encabezando un pequeno escuadrón de cachimáns, que a nós nos dilataron a pupila. A Carlos igual non era o seu tema. Aproveitamos que estábamos a uns pasos de Carlos para dar volta, e non porque nos desagradase o que nos esperaba adiante, era máis ben por previr, e por non esgotar todas as posibilidades de arrepañar algo, pero nin oportunidade tivemos de dubidar, por cal dos andares queríamos ir. Non, dixo aquel home. Aí quietiños, ningún movimento. Pero non nolo dixo a nós só. Andrés puxo cara de sorpresa e Carlos de desesperación, e tanto un como outro tiñan medo. Sí, cara de medo. E iso que o home só traía dous máis ca el, que tiñan unha barriga que parecía que ian a dar a luz a trillizos, e fazulas de colesterol. Canto coñecido por aquí. Cría corvos, dixo o home. Non sei, dixo Andrés. Carlos baixou a cabeza e tirou a pistola a un lado. Dou igual, porque a ninguén lle importou nin o máis mínimo. O home da barriga e cara de colesterol sinalounos ca cabeza que nos arrimásemos a onde estaban os de seguridade, detrás de Andrés, ao seu carón. Andrés foi ca súa chulería habitual, pero non tan sobrado como cando falaba con nós. Salva confraternizaba co escuadrón sexy e Carlos miraba o reloxo con tristeza. Non se escoitaba o que falaban, só que Andrés aparentaba tranquilidade e a man nerviosa no bolsillo de atrás do pantalón delatábao. O vello barrigudo facía xestos de berrar, pero de estar montándolle unha boa. Os dous escoltas barrigudos estaban atentos á conversa, pero sen intervir. E nesas estábamos cando de súpeto se encenderon as luces, todas as luces, e todo pareciu máis insignificante. Os guapos non tan guapos, e os barrigudos non tan barrigudos, e a saída non tan saída. Achegábanse uns pasos tranquilos e unhas sombras alongadas que viñan cunha calma aterradora. Nós, todos e toda, estábamos quedos, caladas, sen respirar case, esperando un alien que nos devorase en canto pestanexáramos. Que pasa, concellal? Dixo Ramón, entrando con calma. Home, o gran traidor, dixo o barrigudo, que obviamente era o concellal. A todo hai que engane, concellal, a todo, respondiu Ramón en plan enigmático. Onde están os cartos? Que un non se pode fiar de ninguén. Mira a miña xoia do meu xenro. Aí, ca cabeza baixa, dixo o concellal con desprezo. Os cartos están onde estaban, no fondo, dixo Ramón. Sí, pero ti quen crees que son? Un deses madrileños que toreas ti. Teño o camión esperando aí fora, e según aquí o Andrés, están aquí, ves? Traidores hainos en todas partes, dixo o concellal. Ramón nin se inmutou, como se xa soupese o que tiña. Botaron unha regueifas máis e ao final o concellal colliu o móvil e cun, xa, tiña ali a todo un exército. Como ves, non tes moito que facer. Se non queres que che pechemos este chiringuito, vasnos dando a pasta, dixo o concellal con calma. Non podes pechar o chiringuito, isto é de costas. Ti non tes nada que dicir. Xa che gustaría ter tanto poder e xa che dixen que os cartos non están aquí, dixo Ramón con seguridade. Andrés mirouno con desconfianza, pero non desconfiando de que a súa estrategia funcionase, senón con desconfianza de que lla xogara e de que efectivamente os cartos xa non estaban ali, e iso que a clave a tiña el. Ti mesmo,
Rexistra o que queiras, convidou Ramón ao concellal, con tranquilidade, mentres que lle indicaba aos de seguridade que apartasen. O equipo de seguridade abriu un oco para deixar pasar o exército do concellal, separándonos a Salva e a min. O exército, ante un xesto do concellal, avanzou polo escuro corredor que había detrás nosa. Ramón agardou impasible, mirando ao concellal, retando. Os dous amigos do concellal foron detrás do exército. En canto volviu un deles dicir que estaba despexado. «E ti non vas?» preguntou Ramón. «A ver se non te vas poder fiar deles tampouco. Mira que son moitos a repartir», dixo Andrés. O concellal tratou de manter a calma, pero vese que a cobiza lle puido e botou a andar, iso sí, con calma. Se o segredo do poder está na calma. Carlos mirou ao seu sogro, pedíndolle permiso para ir con el. «Ti nin te movas», ordeou o concellal. Carlos obedeciu, acabado, sen autoestima. Ramón estaba tranquilo, sen expresión, vendo como o concellal desaparecía na escuridade. Andrés ao seu carón, ca man nerviosa aínda no peto de atrás, e todo volviu a quedar en silencio. «Todo o mundo fora», berrou en baixo Ramón. Os de seguridade agarráronnos a Carlos, Salva e a min e seguimos a Ramón e a Andrés polo corredor adiante. Fora agardábanos unhas lanchas motoras. Ramón estaba de pé, vendo como embarcaban todos. Eu seguía o ritmo que nos marcaba a noite, deixándome levar, sen dicir nin palabra, a saber a onde íamos, pero tan tranquila.